Neste vídeo tutorial aprenderemos paso a paso como completar a configuración inicial de Family Link, vincular o dispositivo do menor co do adulto e aplicar os primeiros axustes de control parental para adaptar a conta ás necesidades de cada familia. Comezamos emparellando o noso dispositivo co do menor a través dun código que aparecerá no dispositivo do menor. Unha vez configurado, accedemos ao panel de Family Link e poderemos ver o tempo de uso, establecer un límite diario e definir un horario nocturno ou lectivo. Dentro de Google Play, configuramos distintas funcionalidades como a aprobación de compras e descargas, así como restricións de xogos e aplicacións segundo a clasificación PEGI, películas por idades ou libros con contido sexual e explícito. A través de Save Search, xestionamos as procuras de Google, filtrando resultados e imaxes, desenfocando contido explícito ou permitindo mostrar todos os resultados. Outro dos aspectos que podemos configurar é a localización, o que nos permitirá coñecer a localización do noso fillo ou filla. Todas estas configuracións serven para educar e acompañar os menores na aprendizaxe dun uso consciente e seguro da tecnoloxía, creando unha contorna digital máis tranquila tanto para eles como para as súas familias, porque en privacidade cada dato conta.